baixo o sonido musical que nos trae Brais, tamén se vai a producir o acto da descoberta da praca. Que queremos nesta ocasión, aínda que todos estaríades, creo que, legitimados para facer ese acto, que o faga Ismael, porque a esperanza de futuro, que é o símbolo que queremos que nestes momentos debe trasladarse á sociedade, é dicir, esta memoria ten asegurada a continuidade. Ismael é, en este momento, o símbolo da xente que vai facer posible a memoria de Antonio, a memoria de Rodrigo, a memoria de Pilar e a memoria de Antonio, Pilar, Rodrigo e Manolo Limeres continúe viva para sempre.